Que o Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Lucas. Naquel tempo, Xesús foi a unha vila chamada Naín, acompañado de 2 discípulos seus e outra moita xente, acompañado dos seus discípulos e de outra moita xente. Cando estaba chegando á entrada da vila, sacaban a enterrar un morto, fillo único da súa nai, que era viúva, ia acompañada por moita xente da vila. Ao vela, o Señor compadeceuse e díxolle: non chores. E achegándose, tocou o cadaleito, os que o levaban pararon, e el mandou: rapaz, falo contigo, érguete. O morto incorporouse e empezou a falar. E Xesús entregoullo á súa nai. Todos quedaron impresionados e loaban a Deus, dicindo: un gran profeta xurdiu entre nós. Deus visitou o seu pobo. E por toda a Xudea e a súa comarca correron estes comentarios. Palabra do Señor.